Bueno, que xa facía lo menos uns 10 anos que eu non viña a este lugar. Cae un árbol enorme, o sea que aquí non se pode sacar isto, ni nada. A lo menos, eu que sei, ten que pasar 50 anos que quede o esqueleto do árbol e que a poza queda aquí outra vez esplendorosa, aínda así o é. Bueno, estou no río Seixo, no concello de Cerdedo Cotobade, e aí arriba hai un pueblo, o último pueblo que deixei chamase Abelaíndo, ou Abelaído, non recordo, xa me correxiredes. E este chamase o Pozo Sangoento. E bueno, que dicirvos, é espectacular, guapo, guapo, guapo. Precioso, estamos de verán, xa baixou o caudal da auga, pero aínda así, o día hoxe nublado. Este pozo, eu as veces que vin, según a luz, vai ter un color ou outro, guapo, e ademais vin que hai moitas troitas, hai troitas aí, e grandotas, ali hai, wow, 2, 3, está ben, isto non é unha cana de pescar, é un bastón, vale, xa me contaredes, se paga a pena. Para chegar, complicado, pero non imposible. O que teña dudas, que me avise e eu lle conto. No Google Maps vino, pero creo que está mal ubicado. Entonces, polo Google Maps non, creo que non chegamos a él. E gracias por acompañarme, por estar aí e por compartir os vídeos. Vale, Pozo Sangoento, Río Seixo. Chao.